Ola xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 60, perdón, xente, programa 60 desta quinta tempada. Que guapa está sendo esta quinta tempada, non o podo repetir, pero que a verdade é que está molando moitísimo o que está chegando nestas últimas semanas por aquí, o que vai a vir no que queda de mes e no que queda de tempada, que ata xuño ainda estaremos por aquí seguramente coñecendo proxectos. E hoxe a presentación vou na facer eu, pero voume apropiar de outra persona, porque xustamente estamos grabando isto cando a nosa convidada, cando Marta Vidal publica o seu último sinxelo Todo el Tiempo. Eu puxen en Twitter isto que vos vou a leer e agora vos vou explicar por que me vou apropiar de outra persona para facer a presentación e xa a vou a poñer ela en pantalla. Porque eu puxen anotado o nome de Marta Vidal, acaba de publicar Todo el Tiempo, terceira adianto do que será o seu primeiro disco, grabado entre Vigo e La Habana. Creo que podemos estar ante unha das grandes sorpresas deste ano. O sonido, a produción, a voz, ojito. Vale, eu puxen esta mensaxe e houve unha persona que lle deu a me gusta e a retweet, que é Guadi Galego. É dicir, se Guadi Galego lee isto, lle dá me gusta e retuitea, a min podedes non facerme caso porque eu digo moitas tonterías e o meu criterio, pois eu que sei, igual non é bo. Pero se Guadi Galego retuitea e dá me gusta, xente, pois hai que facerlle caso. Así que, para saber un poquinho máis, vamos a poñer xa en pantalla a Marta. Que tal, como estamos? Que tal? Moi ben, jo, que ilusión. Dios mío, que ilusión, é que Guadi é a mellor. É increíble, non sei, é que é unha persoa, A ver, eh, é maravillosa, eu falei alguna vez con ela, e a min, o sea, poño en Twitter, eu en Twitter a miña visibilidade, bueno, como en moitos lados, é moi sí, sí, pequena. Non é que Guadi lle dé me gusta a todo o que poño, ni moito jo, menos, entón, que lle dé a isto me gusta e retuitee, para mí foi como, vale, ya, igual non estou equivocado, igual o que eu ya, penso, ya, se Guadi o di, pois igual hai aquí hai cousiñas. non sei, Mola é eso, unha persoa. Sí, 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 é que non sei, é que encima eu o que penso dela é que é unha persoa que non sei, o mellor pódete gustar máis ou menos o que fai, xa entrando na parte musical, no, podes ter o teu gusto, a túa opinión, perfecto. Pero é que ela, persoalmente, é unha persoa non sei, é unha persoa sinxela, é unha persoa honesta, falas con ela e síntese, non sei, como que estás en casa, sabes? E o mellor levas falado con ela, non sei, 2 veces, sabes? Pero é como é un pequeno refuxio. Jo, é moi guai. Ela sempre, non sei, sempre apoiou todo o que eu fixen, bueno, a pouca traxectoria que teño con este novo proxecto, pero é que non sei, é que faime moitísima ilusión que me digas porque é como, jo, non sei, que guai. Grazas, Vamos guai. Se me escoitas, grazas. Vamos a falar de ti, porque a xente sepa Sí, que vamos a vale, falar de vale, ti e vale, tal, vale, pero vale. quero facer unha puntualización sobre Guadi Galego, porque aquí veu fai pouquiño Mariam, que tamén ten unha canción con Sí, ela, falamos tamén de Guadi, en outra ocasión con Leria, con un grupo de aquí da Coruña tamén falamos dela, e eu o dixo moitas veces, e eu a vin en concerto en Ferrol fai 2 anos, creo que foi, o ano e pico ou algo así, a mí me volou a cabeza, mm, o seu directo nunca puidera ver, foi como, hostia, que viaxe máis brutal o que provoca, te gusta ou ujú. non a súa música, creo que Sí, sí, merece a sí. pena verla en directo porque Ujú. te vai a provocar cousas, pero máis alá deso, eu hai unha cousa que destaquei moitas veces, porque, por exemplo, cando estuvo aquí no noroeste, na Coruña, na praia de Riazor, no medio da súa actuación recoñeceu que estaban as rapazas de Leria, dúas delas, e falou, as nomeou, cada vez que ten ocasión pon en valor Mm, a outros proxectos, mm. pon en valor, pois como este caso, retuitea na súa Sí, conta unha mensaxe sí, sí, miña sí, para poñerte en valor a ti. Entón é como, sí. eu sempre digo que se fala moito da escena, de facer escena en Galicia, en España, en calquera lado. E un exemplo claro do que é facer escena e do que Mm. é ser artista e ser persona é Guadi, porque non Guadi. porque faino, porque lle apetece, porque Sí, quero dicir, a Guadi promover ou promocionar a artistas que están comezando, quero dicir, de cara a cartos, de cara a sí, sí, visibilidade, sí, sí. non lle A ela é aportan nada, quero dicir, non ten sí, necesidade de facelo. E, sin embargo, está facendo con moita xente, quero dicir, colabora cantando con Marián, que empeza o seu primeiro disco. sí, Hostia, non tería por qué, e aí está sí, sí, facendo. sí. O sea, No, pero por iso digo que é unha persoa honesta. hmm, É honesta con este tipo de cousas, sabes? Que a ela, pois, realmente
non sei, é que non obtén ningún tipo de beneficio con isto, non? Porque non somos naide, nos, pero que, non sei. Está guai, está guai. E a mí o que me fai ter ilusión un pouco deste mundo musical, do complicado que é e do difícil que sempre é para vos e para toda a xente que comeza, pois que haxa xente como era, pois digo, oye, pois igual pódese facer bo camiño e entre outras cousas tamén decisións que ten ela en canto a política, en canto a Sí, súa visibilidade, que claro, tamén claro. Sí, sí, admirable sí. e aplauso Sí. para ela, así que Guadi, a ver se algún día me Guadi, te atrevo queremos. a ver se algún día me atrevo a escribirlle para entrevistarla por aquí, porque me dá Pues claro, sí, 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 seguro que sí. pero a mí me da un reparito decírselo Que porque va, pois ti mira, aparte con todo isto que falamos agora, que apoia moitísimo este tipo de cousas, sabes? O sea, 100%. teño que probar, teño que probar. Pero bueno, vamos a Sí, falar de sí. ti, vamos a falar de ti Vale, vale. que eres a protagonista real desta entrevista. Como dicía, estamos grabando isto xustamente no momento no que está sacando, creo que o terceiro sinxelo, non? Do disco, O terceiro, se sí, non me equivoco, disco grabado entre Vigo e La Habana, sí. proxecto novo, pero, hostia, para vos a coñecer onde ves e un pouco o camiño percorrido, pero proxecto novo, pero ambicioso en Sí, canto a esta grabación entre dúas cidades, a sí, produción notase que hai moitísima produción, moita mm. música en directo. Como estás vivindo todo isto? Como estás vivindo estes primeiros pasos desta maneira tan potente en canto ao resultado que estamos coñecendo? Pois non sei, a verdade é que, sempre dende que comecei con este proxecto, no que estou en solitario, no, porque antes, tivera outros proxectos, pero este que estou en solitario, que, o 100% da toma de decisións son miñas, entón é como moitísima responsabilidade, pero por outro lado é como moi guai, porque podo experimentar moitísimo e facer moitísimas cousas que o mellor nunca pensara, Mm. non? Unha delas foi esta cousa de ir a Habana, que é loquísimo, sabes? É loquísimo, pero non sei, a dirección do disco foi empezando como a ir por aí, polo tema das percusións latinas e tal, e non sei, eu non sei, non me gusta tampouco cando a xente, isto xa non falando de min, pero bueno, cando a xente fala da apropiación cultural, ou por exemplo, cando foi con Rosalía, no? Que foi cando empezou a debatirse máis sobre este tema, que se apropiación cultural, que se non sei que, porque eu penso que, non sei, a música non está feita para xente concreta, no? Que todo o mundo pode explorar moitísimas cousas, eu non considero que a miña música sexa latina 100%, non, porque eu son de aquí, as miñas compoño eu as miñas propias cancións, as miñas propias historias, e ao final fago, o sea, teño unha tendencia cara ao pop, pero gústame moitísimo beber de toda esa cultura e de todas esas non sei, influencias latinas, en este caso de Cuba, que é unha verdadeira pasada. E hoxe en día, non sei, o outro día pensaba, bueno, isto non ten nada que ver, pero bueno, da igual. O outro día pensaba e dicía, buah, agora non sei, se sae ben todo isto todo o proxecto, todo o disco e tal, e empezo a contalo, no? De, buah, unha cousa que para mí é incrible, impensable, no? Que é, fun gravar a Habana, en plan, vou no dicir outra vez, sabes? Fun gravar a Habana. E agora dame tanta pena a situación que está pasando no mundo en xeral, no? Pero con Cuba, que eu digo, joe, máis a lo da política e de todo isto, Mm. que fun a facer música. Música, estamos falando de música, estamos falando de cultura, estamos falando de que estive ali nun estudo con xente maravillosa que sabía moitísimas máis cousas que eu, pero vamos, de lonxe, que era increíble a súa cultura e fun por cultura, por nada máis, sabes? E é como que agora dábame un pouco de medo, sabes? E dicía, non sei, direi, non direi, no, según quen, no? Pero digo, no, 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 que Mira, ven por tens que boca. dicilo por varias cosas. Primero, mira, justamente estive a fin de semana en Madrid, estive cun moi bo amigo que vive ali, que é cubano, e falábamos precisamente da Sí, situación que están a vivir, do complicado que está sendo e sí, de sí, a familia que ten por ali, e do difícil que están sendo sobre todo os últimos meses por distintas cousas. Creo que tamén é importante falalo e sí, deixalo sí, claro. porque está sendo moi complicado. E despois do punto de vista que decías ti desa apropiación cultural, non? Que a xente pode dicir, hostia, Sí, que tal? A ver, é certo, hai estilos de música, hai formas de cantar, hai formas de facer cousas que están asociadas
a unha zona. Eso é Sí. totalmente innegable, que decir, eso non se pode dicir que non. Agora ben, igual que ti queres facer pop, xa obviando a parte de La Habana, igual que alguén quere facer rock, o rock non se creou aquí na Coruña, nin Sí, en claro. Vigo, o rock se creou onde se crease, non me vou dicir agora Sí, nada porque sí, non sei. sí. O a ópera empezou en non sei onde, non sei que empezou tal. Están asociados. Eu mentras que nes fagades esa apropiación que dirán algúns cultural, o fagades ben, e sobre todo, o fagades con respeto, que dicir, a ti Iso é a dicir, claro, dende o respeto, sempre, xa está. E vai, non sei, é que a mí non entendo esa perspectiva, sabes? Pero mira, hai un exemplo moi claro de artista moi reciente que destas artistas ademais moi infravaloradas, creo, para o que fan, como é Marilia Monzón, sí, que sí, Marilia, o seu sonido xa dun tempo para esta parte ten moitos sonidos mexicanos, viaxa sí, moito sí, a sí. México, grabou ali, está Ujú, tendo unha carreira bastante interesante por ali, creo que está empezando sí, xa a despuntar bastante, sí, sí. unha artista canaria que por un motivo que non sei, non coñezo agora, non recoñezo, estivo por aquí que a puiden entrevistar. Non falamos Mm, moito desto, non sei por que a verdade. Pero está unida a México, quere facer sonidos mexicanos, pois, por que non? pois pa diante. Si es Tal que, cual, tal cual. aparte unha cousa, no voso, tanto dela como no teu caso. No teu caso, pois, máis menos percorrido neste proceso solitario, pero estás Mm, comezando a túa carreira ti, co risco que ti estás tomando, cos mm, cartos que ti estás gastando, que as decisións claro, que ti tomas. sí. Vas por onde queres e punto. Totalmente, totalmente, totalmente lícito, non? Penso que non estou facendo daño a ninguén, non? Ahora, Non sei. vouche preguntar máis sobre eso, un poquinho máis adiante, sobre o proceso Vale. de ir a gravar ali, e isto que creo que xa é o que te vas a levar, como dicías, non? Esa experiencia de gravar con xente Sí, que sabe total. máis, ou xente, xa non que sepa máis, sino que ten outros coñecementos, que eso, Sí, pase o que pase, vas a mirar para atrás e decir, hostia, que guapo que fixen. Pero claro, ti total. dicías que ti tiñas outras cousas antes deste proxecto en solitario, antes de presentarte como Marta Vidal. Que foi o que che levou a presentarte en solitario e sobre todo non tanto o que, senón como foi o decidilo, porque claro, cando estás nunha banda ou estás un proxecto xa con outra xente, ten as súas cousas boas, ten tamén as súas cousas malas, Ujú. lóxicamente, pero sempre, bueno, hai un pouco non as decisións entre todos, pois bueno, se isto saliu mal, a culpa non é miña porque foron Sí, estes outros que sí, nes sí. decidiron. Pero claro, vas a sola, que ainda que teñas outra xente que te axude ou te apoyes ou tal, eres ti a túa jefa, eres ti quen Sí, manda. sí. Por qué e como se sinte ese vértigo de repente pois que todo o peso recaia sobre ti? Pois, no meu caso, foi moi difícil persoalmente porque eu, non sei, eu sempre sentín que o estar 4 persoas sobre o escenario e ser unha banda, non toda non sei, non todas as miradas ou a responsabilidade, o peso recae sobre min. Aínda que logo por dentro fose así, Hmm. sabes? Pero sínteste como máis amparada, sabes? Ou non sei, a hora de subir calquer contido a redes sociais e tal, sempre é como se firmases por 4, non? No meu caso, era por 4. Entón era, por esa parte, eu sentíame moito máis respaldada. Claro, no momento en que de repente son eu e ninguén máis, sentín moitísimo, moitísimo vértigo, foi moi difícil para min porque eu tamén son unha persoa moi indecisa, o mellor de según que momento a miña autoestima, pois non sei, pois penso que as cancións, bueno, pois non lle van gustar moito a xente, entón non sei se sacalas ou non, bueno, síndrome de impostor, ¿no? Hmm. Que ten todo o mundo, supoño, cando empeza. Entón, claro, non tes a ninguén ao teu lado que sí o tes ao final polo familia, amigos, tal, ¿no? Pero non tes a ninguén a teu lado que forme parte directamente do teu proxecto que diga, non, non, hai que apostar por isto, sabes? Tes que ser ti mesma. Entón, eu sei que según que día podo apostar por mí, pero de repente, non sei, segundo día de regla e digo, ni Ah, de coña, ¿sabes? Ni de coña, yo no puedo con esto. No, entonces é complicado, pero bueno, sentía que era un proceso necesario para mí porque claro, pois iso tamén tiña a súa parte negativa, bueno, negativa bueno, das bandas que ter que facer cousas
nas que todos, por consenso, estivésemos de acordo. Entón, claro, eu sentía que eu tomaba máis a iniciativa, tomaba un pouco a batuta, no? A voz cantante, nunca mellor dito, en todo. Entón, dicía, joe, es que pa iso fago eu pola miña conta. E decido todo. Sí, sí, porque xa prácticamente xa o estaba facendo, sabes? Entón dixen, bueno, pois en vez de tomar estas decisións que ao mellor custa moi máis porque temos que estar todos de acordo, bueno, pois eu teño a miña e vou con ela ata o final, sabes? Entón foi un pouco iso, foi complicado, a verdade, para min, pero bueno, eu non volvería atrás. Eu penso que o fixen ben e non sei, estou contenta. A ver, hai que arriscarse a veces e sí que é verdade que ti comentaba, non? Que ti tes eso, amigos, familia, xente que te pode dicir, ti ahora lle presentas as cancións a túa xente, vanche dicir que guai, Claro, alguén che pode claro. dicir non están del todo ben, pero igual non o din coa Sí, no, sinceridade, claro, ou tamén se che con din, cariño. oye, é perfecta a canción, e ti vas a ter a dúbida, porque vas a ter a dúbida Xa, xa, de xa. dicir, Sí, sí, sí. vale, me din que está perfecta, pero por qué? Porque é a miña nai, porque é o meu No, amigo, porque é a miña parexa, tal porque non sei cual, quen, tal cual. ou é porque de verdade está perfecta. En cambio, Sí, alguén alleo que che diga, oye, está perfecto, pois podes ter a dúbida, igual que che digo eu, hostia, pois como puxen nese tweet, que creo que estamos ante que pode ser unha das sorpresas deste ano, eu penso sinceramente, e ti podes pensar, pois mo di de verdade ou mo di de mentira, pero xa non é o mismo porque xa non hai unha relación e tal, pero claro. claro, cando Non nos alguén... coñecemos, entón, bueno, daslle máis valor, sabes? Que non é que os demais non o teñan, pero claro, mellor a miña nai, que chula canción, cariño, quérote moitísimo, Tua entón é nai que como, sabe o que sufres, tua nai que sabe o que sufres, vai dis ti, hostia, sí, miña nai que sabe que teño síndrome do impostor, vaime dicir claro, que está mal. Non, vaime claro, dicir que está ben efectivamente, para que eu non me afunda porque sabe que estou nos días efectivamente, complicados e non quere que verme chorar. efectivamente. Que ese é un pouco o problema, pero tamén é o que dicías ti. Cando estás nunha banda, eu sempre digo que as bandas ten que ser moi difícil. Eu nunca tive un proxecto musical, nin creo que o teña, porque non teño capacidades ninguna para facer nada. Pero ten que ser complicado porque ten que estar todo moi todos remando ao mismo lado, Mm, todo moi medido e moi fácil de saber, vale, pois eu curro sí, moito en isto, pero ti vas sí, a sí, currar nesta outra cousa, e telo moi claro porque, cando, sobre bueno, todo no caso como o teu, que tes inquietudes gracias. musicales, ahora iba a comentar unha cousiña sobre ese, pero dicía Vale. que cando tes inquietudes, claro, é moi difícil estar nunha banda porque ti tes unhas inquietudes que na banda é moi difícil poder leválas a Sí, cabo, entón, sí. joder. Sí, e tamén, que unha cousa que pasa moito, penso que é lícito totalmente por ambas partes, que a parte de xente que di quero tomarme isto con profesionalidade e quero seguir tirando isto para arriba, no? E a xente que di gústame como hobby para tocar nunha sala de ensaio cada 2 semanas, tal, e tomar algo cos colegas, tal, non sei que, dar un concerto, pero en plan de colegueo, non sei que tal, sabes? Entón, son totalmente lícitas as dúas partes, pero claro, Non todos casan. temos que estar aliñados para remar cara ao mesmo sitio, sabes? E non vai ir a ningún lado. E perdón, porque No, no, está é que che iba a comentar, porque a estaba esperando niña, o momento, porque iba a che preguntar o nome, porque estaba vendo por detrás como estaban tocando aí o piano e digo, vai poñer banda sonora a conversa e sí, maravilla. Como se chama? sí. Esta chámase Feta, Feta. E logo teño outra por ali que se chama Soja. Feta e Soja. Sí, Que guai, nombres pois, moi pois, moi de comida. pois Feta estaba aí tocando o piano e digo, hostia, Sí, digo, cando empezou a poñer as patas, digo, oxalá empeza a sonar e poña banda sonora a sí, isto porque sería sería maravilloso. increíble. Sería increíble No, que puxese. están vendo por ali os páxaros, entón está loca. Bueno, Pero mola, aparte como che dicía fora de grabación, cando salen gatiños as conversas molan, así que estamos bendecidos polos gatos. Eu teño un perfecto, que vive cos meus perfecto. pais, que non o teño na casa, pero vive cos meus pais e é un amoriño, aparte tamén é gato negro Sí, e chegou a casa por descarte, por descarte que nadie o quería iba a pasar uns días e xa fai 16 anos que está ay na casa. Dios, Así qué que guai. ni tan mal. Mira, por Sí, seguir un sí. pouco coñecendo o teu proxecto, claro, ti das o paso de, vou empezar en solitario, con estas dúbidas, con isto complicado, claro, cando xa das o paso, cando xa empezan as dúbidas, cando xa empezan os primeiros pasos, como foi darlle toda esta forma? Porque claro, a estas alturas, escoitando estas primeiras cancións, xa sabendo un poquinho sobre ti,
se ve que hai pois unha estrutura, xa hai Ujú. bueno, un conxunto, xa hai un traballo pois tangible que se pode, entre comillas, tocar, que xa está como feito, vamos a dicirlo así. Pero como foi chegar ata este punto? Porque claro, tendo esas dúbidas, tendo ese síndrome de impostor, tendo esa cousa de, Sí. ai, Xa, como foi facer todo isto? pois foi, a ver, foi un camiño moi guai. Moita experimentación e moitísimas horas no estudio de grabación, pero foi un camiño moi guai. Eu tiña claro que, aínda que non soubera cal fose a ser o resultado final, porque non tiña nin idea de por onde podía ir, pero eu tiña claro que as miñas referencias quería que estivesen presentes, ¿no? Entón eu, por exemplo, escoito moitísima música de diría de autor, pero bueno, de mulleres, cantautoras e tal, escoito moitísima, o sea, música en español de mulleres, eh, pop, ¿no? Pero despois tamén gustame moitísimo as melodías soul, R&B, ¿no? Pero o mellor non tanto a produción, porque é unha produción máis, podemos dicir, sintética o mellor, ¿no? De facer nun ordenador, pero a min gustaba a parte máis natural, de instrumentos e persoas, ¿no? Entón, claro, iso me levaba tamén ao funk dos anos 70, un pouco máis, pois estos, non sei, estos pianos, estos baixos moi bailongos, que iso tamén, por outro lado, era como tumbaos cubanos. Entón, sabes, iba encaixando cada unha das cousas, o mellor non tanto nun estilo, porque estaba moi aberta a calquera cousa, pero pois todas estas cousas que me gustaban, pois veña, imos poñerlle un baixo, vale, pero é que este baixo é máis como para tocar con este Mm. piano, tal, entón íamos formando a canción sen saber moi ben tampouco o que ia sair ao final, e moitas veces equivocámonos, evidentemente, saíron cosas guais ou non, pero bueno, serviron para definir un pouco o proxecto. Agora, síntome tamén que estou nunha etapa tamén moi de búsqueda e tal, porque ao final eu empecé a facer este disco fai 2 anos xa. Entón, non son a mesma persoa que fai 2 anos, sabes? Non falo as mesmas cousas, Mm. non sei, teño moitas novas referencias, moitas novas ideas que non están plasmadas, pero me gustaría, sabes? Entón, sempre está evolucionando, pero creo que xa ten un pouco un camiño, sabes? Que non sei eu se moita xente dime, no, pero que máis fácil facer pop máis normal, no? Como máis tal. Pero sí, o mellor sería máis fácil para min, pero non sería capaz. Sabes? Non sería capaz porque non estaría contenta co meu proxecto porque non sería eu, non sería Marta, sabes? Entón, bueno, pois é arriscado, eu seino, moita xente o escoita e é como, pero isto que? Sabes? Isto como, donde o metes? Eu en plan, pois mira, non sei, pero eso é tamén o que mola, non? É que, a ver, Está moi híbrido. é máis fácil. É dicir, máis fácil tamén sería seguramente que ti collas cun programa, poñas unha base pregrabada ou unha base incluso Claro, pregrabada de sí, sí, YouTube e ti cantes por riba. Eso claro, é máis fácil. O sea, se vamos ao facilísimo. fácil, eso é o máis fácil. Quer dicir, Sí, e sí. colles, de feito, vou a máis fácil todavía. Pos as túas emocións en ChatGPT, unha IA destas de mierda, Bueno, e isto dis, sería faime increíble. unha letra, e iso é moito máis fácil. O sea, se vamos Tal ao cual, fácil, sí. eso é o fácil. Con todo o respeto, xicamente, a quen te dixo eso, que non lle quero faltar No, no, ao que di, non face falta. pero é unha cousa, o fácil non quere dicir nin o que ti te gusta, nin o que vai Mm, a funcionar. sí, Nin o que sí, estás a facer quere dicir que por complicarte a vida ou buscar algo máis orgánico, máis real, vai a sí, funcionar. Nin unha cousa nin a outra. Pero, como non se sabe o que vai a funcionar, como non se sabe o que a xente tal lle vai cual. a gustar, que tens que facer? O que a ti che pasa pola cabeza, no Mm, momento sobre todo de facelo, porque como dicías agora, 2 anos despois de empezar, pois igual dis, ai, igual isto faría de outra maneira ou tal, claro, pois pode claro, ser. Pero claro. tens que facer o que a ti te apetece da forma que queres porque isto é moi complicado, ti xa tes a experiencia, ti sabes o difícil que é isto. Sí, Vai a ser difícil. Gastas cartos, gastas tempo, horas sin dormir, compaginar sí, traballos, compaginar cousas, co cal. Se non vai a funcionar, por desgracia, que ojalá non sexa o caso, pero se non vai a funcionar ou tarda en funcionar como tantísimos proxectos que tardan sí, anos e anos e anos en funcionar, sí, sí, pois sí, que tarde da forma que ti digas, pois estou traballando ou traballei facendo o que quería. E vale. vaste quedar tranquila, vas quedar triste,
pero vas a quedar tranquila. E se funciona, ao contrario, porque se funciona vas a dicir, hostia, es que está funcionando co Sí, que eu claro, quería, como eu tal quero. cual, Co cal, a tal alegría cual. vai ser doble. Sí, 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 no, totalmente. É moi, non sei, é moi difícil, pero bueno, é que hoxe en día é moi difícil xa de por sí, aínda que sacase unha canción, sabes, de pop como o máis básico do mundo, 4 acordes repitindo durante 2 minutos e un estribillo e xa está, non? É que é difícil igualmente, sabes, porque hai tanta competencia e tanta xente que está facendo, eu que sei, sabes, ao final a miña polo que vou apostar sempre é pola miña personalidade, sabes, que mellor lle guste a alguén ou non, pero é o único que podo dar e que sempre será, honesto pola miña parte. Entón, Mira, pois dicía, entrevistaba a Antía Muiño, unhas poucas entrevistas ujú, antes que a túa, saliu estes días sí, justamente a hora de estar grabando isto, pero falaba un pouco de eso, da figura da cantautora, de facer o que un quere, de... Se quere, se pode falar se quere, hola, se quere falar algo, ou se quere, se a túa manager quere mi que vida, acabemos a sí. conversa, pois pues acabamos a conversa, porque No, acaba, es que como tengo una aquí, está dicindo, mira, como oye, que tengo pasa una aquí? aquí, ahora la otra dice, pues yo también necesito mi espacio, ¿sabes? Entonces lo buscará. No te preocupes, tú sigue. No, me encanta esta cousa, me encanta. Pero dicía eso, de Muñoz que falaba de figura cantautora, de facer o que ela quere, de que no, espera non ter nunca que facer algo porque a xente yo pide porque sería moi Claro, triste, e dicía na conversa que para eso deixa de facer música. sí. Creo que é moi importante que fagades os artistas o que vos apetece, que che apetece facer algo máis, entre comillas, básico, máis cercano a algo menos currado, entre comillas, que todo ten Sí, traballo, cuidado, pero sí, algo sí, un sí, pouco sí. tal, pois, oye, te apetece, genial, xa está, punto, pero que creo que é moi que difícil este mundo, a xente non o sabe o difícil que Sí, le sacar unha única canción, o traballo que hai detrás, sí, a grabación, vayas a La Habana ou vayas a Vigo ou vayas na habitación da tua casa. sí, Hai sí, moito sí. curro, hai moita complicación. Pois, aparte agora estamos nun momento no que hai tantos estilos, tantas variedades, tanta xente que mestura, que fai cousas, que vai a Mm, funcionar, de que non hai unha fórmula exacta máis alá de que teñas cartos e che coloquen nun sitio e aínda así así, vai ainda a así, funcionar daquela maneira, que hai claro, casos que se podían claro, nomear. Entón, o pois xa está, facer o que te apetece, punto, tira para diante. literalmente, sí. E dentro desto, porque claro, nomeamos aí a Habana, nomeamos a música en directo, nomeamos o facer todo máis orgánico. Claro, ti pues, te apetece tirar por este camiño, te molan e tes esas referencias, tes un pouco ese gusto pola música latina, pola música máis orgánica, pola música feita en aí que se poida sentir, non, cando se fai. Claro, baste a lá. O sea, ti Yeah. que vamos a poñer en contexto porque ti das o salto a facer un proxecto solitario, das o salto a sacar un disco, creo que hubo un crowdfunding por aí tamén polo medio que axudou un Sí, poquinho a mm, sacarlo adiante, co cal moito mérito tamén que a xente apoiase eso desde o fue increíble. principio, pero ti te pos a man na cabeza, te arriscas a sacar todo, vas adiante, en este camiño, co fácil, volvemos ao fácil, o fácil era quedarte en Vigo, Mm, pillar algún músico ou coller incluso bases pregrabadas para poñer os sí, instrumentos sí, sí, sí. e viaxas a Habana que está a 5 minutos en bus, non? Colles un Sí, Bitrasa ahí al aire. e chegas aí. Sí. Como foi tamén pois decidir ir ali e contáme da experiencia, porque quero, dicías antes non, de estar con xente así tal, que sabe e tal, como foi esa experiencia de estar por ali? Pois foi, non sei, xurdiu nun momento no que, mira, honestamente direi, tamén un pouco a colación do que falábamos antes, ¿no? Que facer música é moi complicado, sobre todo por unha cousa que é o diñeiro. O sea, a pasta, xa está, Hmm. non? Porque, sobre todo neste proxecto que é todo tocado por persoas, cada persoa que toca o seu instrumento ten que, o sea, é un traballo, está traballando, entón hai que pagalo, non? Entón, bueno, pois é moi caro. Entón, de repente, Habana, o sea, claro, é caro, sabes? Simplemente ir, por moi barato que sexa, é caro, sabes? É un gasto de diñeiro. Pero bueno, gasto non diría gasto, non? Porque ao final, Inversión unha inversión. ou como sempre digo eu, hai xente que gasta en viaxar por vicio puro e duro Sí, sí, claro, sí, e sí, vos, sí. os artistas, gastades en ir a gravar, en compraros un Sí, instrumento ou o que tal sexa, cual, o cal é o voso carto tal cual, sí, sí, sí.
para o meu adiante. proxecto, sabes? Pensado así e xa está. E nada, foi brutal porque non sei, contactamos por Instagram con un percusionista de alí, que literalmente contactamos con él, pero porque, buscando en Instagram percusionista cubano, O sea, ¿sabes? O sea, nada de literal. tocaba con non sei quen ou tal, no, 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 no. percusionista cubano. Maravilla. Percusionista cubano. Xa está. O sea, non sei, es como unha búsqueda de Google, ¿no? Pues ya está. E claro, entón comezamos a falar aí con xente, non? Porque, claro, saían cousas. Comezamos a falar con xente, tal, con diferentes estudios de grabación e tal. E, bueno, sí que fixemos como un cribado, non? Quedamos con un percusionista que é increíble, que chamase Armando Osuna, que é brutal. E que ainda por riba, buah, es que isto foi increíble. Cando estábamos ali, bueno, isto non ten nada que ver, pero bueno, cando estábamos ali, coñecemos, ¿no? Tomando algo, tal, non sei que. Bueno, pero de que parte de España sois? De Galicia, bueno, non sei se coñeces, tal, por aí no norte, tal. Sí, claro, conozco. E yo, en plan, por? E non, é que teño ali un colega super guai, super maxo, non sei que, tal. Ai, como se chama? Bueno, non sei, dixo o nome dun músico de Vigo. Sabes? E Hostia, eu en plan, que foi brutal. Un músico que cubano, ¿no? qué Que, bueno. pero que agora mesmo reside en Vigo. Foi, bueno, foi unha pasada, sabes? O sea, non sei, estaba feito para ser así. Bueno, o caso. Em, que nada, contactamos co estudo e tal, e, bueno, foron unos días de moita tensión porque fomos nun deses días de moitos que se va a electricidade alí. Entón, claro, nos sabíamolo dende os días antes, non sabíamos tampouco a nivel logístico se podería dar xa non só a parte de grabación, senón viaxar, volar, sabes? No avión, porque non sei, non sabíamos moi ben como, claro, eles estaban máis acostumbrados, sabes? Pero para nós era como, joe, que nos estamos yendo para allí, sabes? A ver. E nada, foi un proceso raro, non diría duro, pero bueno, raro porque cando estábamos chegando, sabes, que xa di o piloto, bueno, abaixo xa tedes polo lado dereito a Habana, non sei que tal. Non, é que non había nada que ver, era negro, Hostia. sabes, non había nada, porque non estaba iluminado, claro. E cando entramos na pista, era xente con balizas, sabes, na pista. Entón era como, ¿qué? Hostia. ¿Dónde estamos? ¿Sabes? Sí, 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 o sea, foi un choque brutal durante toda esa fomos de noite e durante toda esa noite non houbo iluminación. No aeroporto sí, en algunhas zonas e tal, pero non tal. E claro, logo baixando, pois como unha hora no autobús sen luz, bueno, claro. Ali pois a xente era como, sí, Sí, que me acostumbrado xa de... sabes? Pues sí, pues ayer igual y mañana también. Pero para nosotros era brutal. Y ese fue, pues, el primer choque eh, que vivimos allí. Claro, al día siguiente, pues empezamos a ser un poco conscientes de la situación de la ciudad, que era, hostia, estamos nun hotel que ten un xenerador destes, podemos ter acceso á iluminación, á comida e tal, pero é que vías pola ventá a calle de al lado e que non o tiñan, Sí, tío. que vos erades un pouco... A xente que está aí, non somos os de fora, sabes? Erades privilexiados por poder ter Claro, esa claro, situación do hotel, claro. era unha situación tan violenta de decir, estou nun piso 20, nun hotel, non sei, de aquí enfrente do malecón, é que vexo ao meu arredor é que non, é que non sei, é que é unha realidade paralela, sabes? Seguro que... Sentíame como no lado malo da historia, sabes? O sea, sentíame mal, E seguro non sei, que ese hotel ademais non era tampouco un hotel de 5 estrellas como os de aquí, no, no, claro, claro. pero que ali, sin embargo, sí que era Sí, un sí, luxo no, absoluto. tiña, non sei, que dicíanos logo cando falábamos con xente de alí, no? Tiñamos ovos para desayunar alí, pero claro, eles non é como Que fuerte. impensable, no? Non sei, bueno, non sei, é que foi culturalmente foi un shock enormísimo. E bueno, foi moi así, unha cidade de moitos contrastes,
porque ves a xente, é que sabes, o sea, o que era brutal era que a xente estaba na calle e que ti habías que realmente que non tiñan donde estar, sabes? Que daban Mm. voltas pola calle, pola zona, bella, tal, e non tal. Pero era xente que de repente, para poder, gañarse algo de pasta, collía un instrumento, era como: "¿Qué? ¿Qué acabas de hacer?". ¿Sabes? O sea, era como no todo lo que no tienes a nivel, ¿sabes?, de bienes y de tal, lo tienes en la música. O sea, es una puta pasada, sabes? O percusionista co que gravamos cando coñecimos díxenos: "No, no, é que eu non sei facer outra cousa, pero literalmente. O sea, eu só sei Tocar. tocar". Pero literalmente que non sei facer nada máis, sabes? Non é como, joder, moi fuerte non sei, foi como un intercambio de cultura moi heavy, e non sei, logo, pois, hai diferentes zonas tamén en Cuba, zonas máis ricas, máis pobres, entón móveste por ali que parece que estás, non sei, É curioso, mira, aquí perdón. pasou un artista tamén que vive aquí na Coruña, San, que é cubana, que leva moitísimos anos xa vivindo aquí. E dicía un pouco sobre isto, do lado da vista musical, que ela chegou aquí e ela lle extrañaba moitísimo como aquí estamos pois limpiando na casa, estamos na casa ou estamos na calle e tal, e a música non está Ah, presente. xa, Como non hai música, xa. como que pos música na túa casa a todo Sí, volumen sí, sí. e é raro que o fagas. E que en cambio ali, pois, o que dicías, pois me veo agora a mente esa anécdota que me contaba de que, claro, que había xente para gañar os cartos ou no seu día a día, como me dicía ela tamén, que empeza a tocar e está a música presente en todos os lados. Que, Sí. ollo, o sea, te estás contando a situación jodida que teñen vital e Mm, están ca música. O sea, mm. como é a música de importante e de necesaria e como axuda tanto para que estés nunha situación horrible, sen luz, sen poder comer, sen traballar, Sí, mal, e no que te refuxas para querer gañar cartos ou para simplemente liberar a tua mente é a música. tal cual, tal cual, tal cual. É que non sei, é que é un pouco así, ¿no? É o que saben facer literalmente, o único que saben facer probablemente, sabes? O sea, non sei, nacen con sonidos de guaguancós, candombes, tumbaos, tal, e desarrollan non sei, ese gusto, esa sensibilidade que é moi, non sei, Que guai. que é unha pasada. E, Sí, sí. claro, te posta a gravar con toda esta situación non que estamos a falar, que me gusta poñela en no foco, que non sexa simplemente, no, voy allí, gravo e tal, senón Sí, sí, no, que claro. quede clara a situación, porque creo que, pues, lóxicamente, ti que a viviches, pues, podes expresala mellor e creo que mola, entre con mola, enténdase o de mola, me refiro, Sí, bueno, que gust, que que a gusta xente sabero porque creo que é necesario que a xente sí, coñeza visibilizalo, sí, como sí. están. Ti te pos a gravar, claro, neste proceso que é facer un proxecto musical, neste proceso que é gravar, que é producir, co complicado que é, claro, isto, estar con esta xente, vivilo, sentir a música tan presente, claro, ten que ser esos días, esas semanas, ese tempo que estiveches ali como enriquecedor Sí, para a túa faceta artística de dicir, hostia, me gusta esta música e estou no centro máis absoluto de onde sale esta música tal que a cual. mí me gusta. Tal cual, sí. Aínda que esos días foi como, non sei, ao mellor unha semana e levaban xa outra semana sen ter, electricidade, ou mellor 2 horas ao día e tal. Entón, claro, as actividades culturales durante esa semana que nos estiveron, bueno, as quitaron, ¿no? Mm. Estaban canceladas. Entón, claro, eso foi, putada, a verdade, porque tiñamos moitas ganas de ir a moitos concertos e tal, e non puido ser, pero bueno, que cos músicos da calle sobrounos, sabes? Porque tamén ves cada cousa que flipas. Pero bueno, e sí, non sei, estar ali no estudio, falar con eles, conversaciones sabes, do día a día, conversacións normales, e ver como teñen integrada a música no seu día a día, na súa forma, es que en todo, sabes? Era unha pasada e
verles, tocar, no sé, es que yo me quedaba flipada, ¿sabes? Y una cosa que me gustó mucho también fue que en el estudio, no estudio no que estivemos, a que fixo toda a enxeñería de son nese momento foi unha muller, a primeira muller coa que traballo ¡Hola! unha enxeñería de son. ¡Qué guay! Naval, sí, sí, Susana, é unha tía, bueno, brutal, e que ademais estivera facendo as prácticas no, ai, non me recordo como se chamaba, pero bueno, no estudo no que gravaron o mítico Buena Vista Social Club, o disco Buena Vista Social Club. Entón, estivo facendo ali as prácticas, non sei que, tiña un bagaxe, sabes, increíble, e foi brutal, sabes, un dato aí o sea, mira, Hostia, qué bueno, qué bueno. sí, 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 foi a primeira muller coa que traballei nun posto de, non como artista, sabes, sino nun posto de estar por detrás de enxeñería ou de produción e tal. Sí, sí, foi brutal. Que un pode pensar no descoñecemento que temos da sociedade, da vida, do mundo, dis, pois, noutro lado, non sei que, tal, e aí estaba unha muller nun posto pois vital, como é necesario para o resultado Sí, dun proxecto musical, que sí, sí, dicir, que o mellor ali está máis normalizado, sabes? Aquí non é normal, é aquí que por eso te iba a é dicir rarísimo, que sabes? aquí hai casos e casos, pero non é tan No, habitual ni puntuales, claro, puntuales. é moi difícil e sin embargo ali te encontras Mm, con eso, o sea, me sí, maravilla sí, e me encanta, me encanta. foi moi guai. Qué, Sentime, non sei, qué moi guai. guay. Enerxía feminina, faime falta moitas veces. Oxalá forades máis mulleres no mundo facendo cousas e non estivésemos Ya, nós. ya, Eu como home xa me tiro eu mierda a mí mesmo. xa, xa. Xa o fago o primeiro. Eh, Daslle forma a todo isto, ti vaslle dando forma, estás ali na Habana, aquí en Vigo tamén facendo cousiñas. Claro, e xa comeza, isto 2 anos de traballo que dicías, todo isto, xa no 2025, o ano pasado, xa empezas a presentar as cancións Supertramp 2009, Ujú. Extraordinaria e este todo el tiempo que saliu ahora no 2026. Claro, todo este traballo, toda esta incertidumbre, todo este síndrome de impostor, todo isto ir a La Habana, todo os cartos, todo esta cousa que non se sabe, todo o proceso de escribir, todo isto ocultiño que está aí, e empezan a ver a luz as cancións. Empeza o traballo a sair e xa non que o público o poidamos ver, te poidamos dicir cousas, senón que ti xa ves que os teus filliños empezan a camiñar. Sí. Pois, creo que a parte que máis, me custa hoxe en día é o momento de sacalo xa, sabes? Porque mentres o estou traballando, está na miña posesión, non sei, doulle forma e tal, pois síntome como máis ui, nada, Que andan a facer aí? Están... ui, que me caigo, mira, está rebozándose. Bueno, está máis contento entón comigo, non quere que acabemos a entrevista por ahora. Ben, está ben, Sí, ben. no, está perfecta. Está ya, bueno, da igual. No sé qué estaba diciendo. De que te costaba de sacar Sí, que cando está na miña pertenencia, ¿no? Como que é máis fácil para min, pero claro, ao final as cancións son para sacar, sabes? O sea, o fin último, ¿no? De todo iso é sacala e que vexa a luz, bueno, que isto hai sento que hai como moito debate con isto de facer as cancións para uno mesmo ou pa xente, ¿no? Que eu, non sei, eu penso que a mí gustame facer as cancións para eu estar ¡Hostia! ¡Hostia! perfecto. Bueno, ¿Qué hizo? Mira, se tiró todo. Mira, moi bien. nada, bueno, Vale, pues está sacando, DJ que xa vamos a acabar rápido, DJ así que xa vamos somos. a acabar No, rápido que non pasa nada. Que yo xa estoy te bien libero. acostumbrada. Ya está. Luego me pones esa carita así, que digo, E que fas ti? Que llevas ti ¿qué a te digo? dicir? ¿Qué te digo? Ven aquí y dame un beso. Vais a gritar? Non, vais a, al contrario, No, vais a empezar a acariciar e facer unhas efectivamente, cosquillas. Aí efectivamente. está. En fin. Bueno, que iso, que gusta facer música, que me guste a mí, ¿no? Pero bueno, que tamén é necesario recibir o feedback, ¿no? Da xente, que non te vas a guiar por iso, pues claro, para hacer a música, pero é necesario ter esta parte de feedback, ¿no?
E claro, creo que é o que máis medo me dá, sabes? Dende o meu síndrome de impostora, o que máis medo me dá. Entón, sempre sou moi de non sei, como tirar un petardo, saco a canción E e te vas. vamos correndo, sabes? Aí os la dejo e un marcho e non quero saber se Literal, explotou, se non... ahí está, quien quiera la tiene. Yo ya lo hice, ¿sabes? Y tal. Entonces, creo, o sea, siendo un poco sincera y pensando en las cosas que tengo que cambiar, es una cosa que me gustaría a partir de ahora, pues, trabajarla un poco más y seguir un pouco, porque al final, pues, hoxe en día hai que darlle moitísimo bombo e moitísima promo un mesmo, ¿no? As cancións, bueno, é unha cousa na que estou traballando e que gustaríame facer máis. Entón, creo que non son moi consciente destas cancións que saíron ata agora, porque tamén síntome que estou nun punto, o sea, moi sinceramente, no que estou pasando a barreira de que me coñezca xente nova, as primeiras impresións de xente que xa non son pois a miña familia, os meus amigos, sabes? Entón estou como todavía pasando como por este momento. E nada, estou niso. Tamén, sabes que pasa? Que hoxe en día, antes de preguntar, non sei, cal é o meu estilo, cales son as miñas influencias, cal e tal, a pregunta que fai a xente é cantos ointes ten? Sabes? Como, joder, pero non, a ver, vamos a falar de outras cousas, sabes? Porque eu, por exemplo, confío moitísimo máis en min cando estou subida nun escenario coa miña banda ou sola, dame igual, pero cando estou nun escenario é como que me transformo, non? Sae a Marta artista e confío máis en esa persoa que na Marta, moitas veces, que na Marta que ten que estar aquí, o mellor agora, facendo esta entrevista, ou facendo promo, ou indo á radio, non sei, sabes? É máis fácil para min ser esa persoa. Entón, é complicado, porque eu non teño esa perspectiva real das cancións, non sei, Pues mira, non sei. está guai en parte que estés vivindo desta maneira os lanzamentos, que non te obsesiones tanto ou non sexas tan consciente do recibimento do No, no. público, porque creo que é moi bo dar os primeiros pasos un pouco ca inocencia de, vale, Sí, se saco as cancións e, bueno, xa pues, sí, voy viendo. me Claro. aparto un pouco e tal, porque creo que é moi bo, porque así axuda que dentro do complicado que é, dentro do complicado que é para a mente, dentro do complicado que é o síndrome do impostor, pois creo que o podes levar dende o meu punto de vista, lógicamente, de alguén que non sabe desto, pero o Sí, podes levar sí, un poquinho mellor, porque sí, non sí. estás tan centrada nin lle das importancia a eso. No, Creo tamén que as cancións, lógicamente, as facedes para vos, que si, é a parte principal, porque te liberas ti das túas cousas, pero lógicamente, se non quixeses que o público as recibísemos, non as publicas. O sea, total. quedas na tua Claro, sí, habitación e xa está. sí, sí, E claro. despois, o das cifras. É certo que as cifras, non se pode negar que as cifras abren portas, que as cifras axudan a chegar a certos lugares e que as cifras importan para según que personas. Agora ben, ti podes ter non sei cantos ointes, ti podes ter unha canción mega viral, ti podes ter unha canción non sei que despois ti vas a actuar aí a non sei que local de Vigo, canta xente vas a meter? 10 Sí, personas. sí, Oi, te escoitan 5.000 personas, genial, pero canta sí, xente te vai a ver? Canta sí. xente da que te escoita vai che dar un feedback pasado o tempo cando salga o disco de, hostia, que esta canción me recuerda a non sei quién, ou esta canción fíxome Sí, chorar, ou esta canción fíxome bailar. Canta xente literal. te vai a dar. Entón, é certo que as cifras importan para X cousas, non vamos a ser hipócritas aquí, que decir, axudan a Sí, sí, moito, sí, sí. é certo. Pero Sí, ahora sí, de sí. verdad, dentro do que estamos a falar desto, do complicado que é sacar un proxecto adiante, dos gastos que hai, do que hai que facer, non é o que máis, dende logo, te ten que importar, sobre todo ao principio, ademais. Sí, no. Tamén no mundo no que estamos agora, no que se poden comprar incluso, sabes? E O que sea, que pouco se fala deso, pero... claro, que se pueden comprar tamén, en plan, estamos locos, o sea, vamos a centrarnos, sabes? Que las podemos comprar, o sea, a min que unha persoa, o mellor para facer unha contratación dun concerto, pregúnteme, fágame esa pregunta dos oíntes dende unha o sea, dentro de outras preguntas, non? Bueno, pois podo entendelo, non? Pero a mí me parecería máis interesante o mellor preguntar cantas persoas metes nun concerto, Sí. sabes? Porque eu por oíntes é que non teño ni idea para empezar porque non teño Spotify. E iso para empezar. Entón, vexo teño que entrar a posta, sabes? Porque non son consumidora de Spotify, entón non o sei. Pero
pero o mellor parecería máis interesante preguntar, oi, os concertos que das, canta xente aproximadamente pode ir? Porque neso eu sí que penso que me podería beneficiar e me podo dar valor a mí misma, porque, joder, é verdade que no último concerto que din viñeron 130 persoas, sabes? No anterior, pois, non sei, o sea, é unha cousa que digo, joder, estou empezando, teño 3 cancións, pero 130 persoas Eh, pagaron unha entrada por non é verme. fácil, O sea, non é Claro, fácil meter nin 10 personas. por eso. Entón, nun concerto en acústico, pois metín 60, que para mí é moitísimo tamén, sabes? Entón, digo, jo, pero es que, por que non vamos a iso, non? Ao mellor, Mm. É non que, sei, ademais, as cifras xa non só por compralas, senón, por exemplo, ti agora tes un disco que está relacionado coa Habana. Cando salga completo, cando tal, pois igual ali pois, se fai promo e a xente o escoita. Xente de Latinoamérica pode escoitar o teu traballo, ti vas a ter 100.000 ointes, pero que igual 90.000 ointes son de Latinoamérica. claro, Quer dicir, sí, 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 genial ter esa xente, sí, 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 oxalá te escoita moita xente por ali, pero o que vou é, ti vas a actuar aquí, van te chamar a un festival porque tes non sei cantos miles de ointes, 100.000, 200.000, 300.000 ou 1 millón de ointes, pero que esa xente que te está escoitando está non ali, vai a vir ao concerto porque claro, está a outro lado do mundo, entón non vai a poder claro, vir. Ou claro, xente que escoita, hai artistas que escoito e se veñen a actuar aquí en directo, pois igual non vou porque pois, o seu directo igual non me engancha ou sí, non escoito te, polo que sí, sexa. sí, Entón, non importa, e importa eso, que te iba a preguntar moi rapidamente xa para ir rematando, sí, dos directos porque ao final o directo é onde hai a chicha e o que joder, importa. É sí. a gracia. Ti esa presentación xa con 130 personas, hostia. Sí, joder, que foi E, para mí non me esperaba. e sin ter o disco fora, o sea, ti presentas o traballo, cantas as cancións por primeira vez, como, claro, dentro de todas estas cantidad de emocións, de toda esta cantidad de vivencias que estás vivindo, valga a redundancia, en pouco tempo, presentar o disco sen estar o Sen disco, sacalo, xa, xa. que tal esa noite? Foi brutal, porque sobre todo por iso, pola xente que foi, que eu non me esperaba, que tantísima xente estivera como, sabes, que tivera como ganas de velo, pero foi brutal. Claro, presentei claro, o disco xa está feito, non? Entón presentei o disco enteiro, e algunha canción máis que teño, tal, e logo metín dúas ou tres versións de outras cancións. Em, E non sei, ao final quedou un concerto, a verdade que moi curioso, teño unha banda da que estou orgullosísima porque é xente moi talentosa que eu todavía doulles as grazas porque queiran participar neste proxecto, en plan, é como que non, sabes, non entendo que queran estar nisto porque para mí, non sei, aprendo moitísimo deles, de todos, é unha pasada, non? E non sei, foi brutal para mí a resposta tamén do público, porque era como, sabes, é que estás vendo un concerto no que non tens nin puta idea do que vas a ver. Entón, a xente como que, sabes, ver os movementos da cabeza que dices tú, ai, que guai, Que sabes, é xente esa é mola, a non? máxima conexión, o sea, eso é Sí, o máximo sí, exponente las que é cabezas, conexión. oh, tío, esta cosa de, mola, sabes? E moi guai. E ademais, ese día presentei o crowdfunding, porque foi como a presentación do disco, fíxose nese concepto, pero diseñei como unhas, bueno, non sei como dicir, bueno, As un soporte. recompensas, un... No, era como unas tarxetas, Mm. non? Máis ou menos, co enlace ao crowdfunding e tal, e presenteino ali, que tamén foi un pouco difícil para min falar de diñeiro, en plan de: agora que pagastes unha entrada, vamos pedir Quero máis diñeiro", cartillos. sabes? Claro, ahora un pouco máis. Foi un pouco, non sei, raro, pero bueno, era unha forma de decir: "Oye, mira, se queres aportar a este proxecto que acabas de ver, en plan, estás vendo, Mm, isto é o que vai a pasar, sabes? Entón, se queres aportalo, xa sabes o porqué, xa mm. sabes a donde vai ir, sabes? Entón, bueno, pois ao final o crowdfunding saiu genial, porque conseguino, entón foi perfecto. E, e nada, así, falando un pouco de, facendo unha última así pequena reflexión disto da música en directo, eu sempre que vou, o sea, a formación que máis me gusta levar sempre aos concertos en formato banda, coa miña banda, porque todo luce moitísimo máis, ao final un disco que está tocado ten que tocarse, ¿no? En directo, entón gústame moitísimo.
pero bueno, se non teño a oportunidade por lo que sea, polo espazo, por lo que sexa, sempre vou pois, en formato trío ou dúo en acústico e tal, pero bueno, non gustaríame que a xente sepa que se ven a ver un concerto de Marta Vidal non vai a escoitar nada que non sei, que sexa grabado, que sexa playback ou que sexa tal. Eh, unha das cousas que me representa e pola que abogo e seguirei facendo é por tocar en directo, pola música en directo, me custe máis diñeiro, me custe menos, vou non seguir facendo. O mellor non teño todavía todas as cancións publicadas e tal, e escoitas as 3 cancións, porque ves que están como moi producidas, de moita cousa e tal, pero non sei, invito a xente a que veña a ver un bolo porque é moi guai, porque a banda que teño toca brutal, porque, non sei, deixámonos a pel, e o mellor non me coñeces, pero penso que un concerto, non sei, lixeiro, guai, de escoitar, de telo de fondo, de escoitar música nova e, bueno, non sei, a xente que este escoitando isto agora mesmo, se quere, pois que non sei, que veña a ver se Que vaya porque eu sempre direi, eu escoito a tua música, eu dicía, escoitad a tua música, a produción mola moitísimo, sona de puta madre, sona todo genial, o digo totalmente en serio, me parece que é que moito guai. traballo, pero despois está o directo. Claro, Que eu claro, sempre digo claro. que o estudio nin para ben nin para mal. Ti escoitas algo en plataformas digitales, vas a dicir, hostia, que mal, pero igual Sí, diste que mal porque non hai cartos para poder facer o mellor, sí, claro, non, claro, claro. ou Sí, gravar un fai non sei cantos anos nunha habitación e tal. E sí, pode sí. dicir, que guai, porque hai ou máis cartos ou quen o traballou, pois puido sacar máis partido Claro, do que claro. Sí, había. Para ben ou para mal, o definitorio o directo. Eu hai xente que escoito o que escoito en plataformas, Spotify ou onde sexa, da igual, non me convence para nada, non me gusta. E en cambio no directo, como non ten a mellor nada que ver, ou é máis natural, ou é igual, pero a energía en riba do sí, escenario, como vexo os músicos, como vexo a quen canta, e digo, pues te voy a ver en directo. Non te escucho en casa, xa, pero te vou a ver en directo. xa, sí, sí, E sí. outra vez pasoume de xente que digo, hostia, que guapo, como mola este disco, vou a ver o seu directo. E chegas ao directo e diste, Sí, como guai, pero a min personalmente non conecto. E como, bueno, pois xa está. Entón, sempre digo que hai que ver o directo e aparte dicías ti agora, a xente pide os cartos con 3 cancións, cancións publicadas, ou que a xente te vai a ver agora solo con 3 cancións publicadas, vamos a decir unha realidade. Artistas que enchen Movistar Arenas, que enchen Guandas Metropolitanos, que enchen recintos por o mundo, moita xente que vai por 3 cancións que escoita 30 segundos en sí, TikTok. bueno, claro. Quero dicir, É verdade, é verdade. se fai con eso, con entradas que costan 300 pavos, Sí, xa, contigo que as entradas non creo que custen 500 no, euros, no, claro. se pode facer ese risco de ir a escoitarte e verte, e además, en calquera dos formatos que mola todo, lóxicamente con banda, Sí, cunha siempre, banda claro, todo ten chicha, pero hai que tener en conta eso, cartos, claro. espacio, Sí, sí. tempo e E que a xente lle transferencia. interese, o sea, a xente que contrata que lle interese tamén, sabes? Porque claro, é complicado por isto que dicimos, non? Que ao final, cantos ointes tes? Cago en todo, sabes? Pero bueno, Eso habería que poñerlle exemplos de conceptos que fun eu de grupos que teñen moitos ointes e fun a salas e éramos 5 personas e ao revés. O sea, que eso habería que sí, poñer. Sempre, mira, 260 programas que levo facendo isto e isto que vou facer sempre o fago cara ao final, pero ahora que estamos falando de concertos, pois é lógico, o sea, hai que facer o sí. que as túas redes van a estar na descripción. Cando salga isto xa tiveches outra actuación pequeniña nunha As localización secreta, cando isto salga xa tivo lugar, pero que a xente siga as túas redes para estar atentos a todos os concertos e se coñece xente de salas, de festivales e demais que diga levade a Marta Vidal, contratadea, por favor. que eso sería maravilloso que este aí a toda a xente. Moi rapidamente, 3 cousiñas e xa pechamos a conversa. A primeira, un pouco isto que me apetece coñecer moi rapidamente a tua opinión, pero das redes sociales. Porque falamos de números, dos artistas, de como pesan os números, e as redes sociales que parece que tens que estar 24/7
facendo vídeos, que tens que sacar as cancións con bailecitos, con cousa, con non sei que está moi guai cando che mola facelo, porque hai artistas que che mola facelo, igual que che mola facer un estilo, pero cando non gusto, cando é forzado, que tal ti as redes? Mira, eu, es que claro, toda a xente que me coñece sempre opina o mesmo, porque eu nas redes sociais son terrible, porque non publico nada nunca, é moi complicado para mí, pero eu, por outro lado, son como Hannah Montana, ¿no? Na miña parte de artista son esa persoa, pero logo no meu traballo eu adícome ás redes sociais. O sea, levo redes sociais de outra xente, sabes? Son diseñadora, son creadora de contido, sabes? Entón é como que o fago para tanta xente Que que distinte, xa está, no vale. momento que teño que facer para mí digo, na mierda, sabes? E claro, ao final tamén sei o que, porque levo redes de xente que se dedica á música, ¿no? Sei o que funciona, porque sei, sabes, sei como va, sei como funciona e tal. Pero claro, cando teño que facer para min, a mí eu o que non quero nunca é mostrarme dunha forma irreal. É dicir, por saber o que funciona, non o teño que facer, sabes? Porque non sería real, non sei. Pero sí que é verdade que hoxe en día ser un artista, sacar cancións non é como nos anos 80, sabes? Que simplemente é que teñas a túa canción, a túa personalidade, tal. Non, é publicar, publicar, publicar e publicar, sabes? Entón, é unha cosa que tamén se pide, ¿no? Que tamén me di moito a xente que se dedica a isto, que en plan, Marta, tens que publicar. Entendo, porque tampouco quero ir eu en contra de toda a xente, entendo que hai que facelo, pero bueno, estou agora como facéndome o meu croquis de publicacións e tal, para ir sacando máis cousas, pero bueno, que sexan reais comigo, sabes? Pois que sexa o mellor facer algún cover de cancións coas que estou obsesionada, que me encantan, ou o mellor mostrar o proceso das cancións, pero dende a perspectiva da que eu o vivo, que é pois buscando sonidos na miña casa, ou no estudo, sabes? Ou o proceso de ir a Habana, por exemplo, sabes? Estas cousas e non facer un baile de TikTok, que o mellor o fago un día que estou Te apetece, punto. así, de festa, sabes? E facendo a tontería e tal, pero bueno, que non sei, non me vou a mostrar dunha forma que non son, porque non sei, non sería capaz. Eu creo que exactamente ao final te acabarías rayando porque gastarías Claro. tempo en facer algo que seguramente igual non ten a repercusión que debería ter e co tempo te podes rayar, entón, pois o que falamos con facer música, facer o que che apetece e pa diante. Sí. Xa para rematar, ti non me hablas un pouco, decías, as tuas influencias que marcaron un pouco o camiño que querías levar musicalmente. Non quero tanto que me digas quenes son as tuas influencias, senón quero que me recomendes, que isto me encanta preguntar por 2, 3 nomes artistas emerxentes, non emerxentes, top, non top, da igual, que para ti sexan como imprescindibles. É dicir, que ti digas, isto tedes que escoitalo si ou si, aínda que creas que todos os coñecemos, pois que digas, merece a pena. Xa digo, inflúan ou non na túa música? Pois a ver, a nivel de referencias eu creo que teño moi claro que o panorama do funk dos 70, 80, 90 a cousa coa que viví, coa que sigo vivindo, moi imprescindible para min. Despois tamén se comentaba ao principio da entrevista que escoito moitísimas cancións de mulleres emerxentes e tal, españolas, bueno, emerxentes. Que é ser emerxente? Que eso tamén é unha pregunta, Ese melón xa abrí outro día, fixe un vídeo sobre vale. que é emerxente. Eso é unha cousa que non... É unha palabra, unha definición, un adjetivo, o que se lle queira poñer, que creo que deberíamos deixalo dun lado xa. Creo que se confunde moito emerxente con independiente. Sí. Entón, solamente o deixo aí. Sí, tal cual. Pero bueno, aí sí. Entón, non sei, recomendacións que se pode facer, bueno, pois, pola parte esta do funk, recomendaría a Chaka Khan, porque penso que hai moita xente que non coñece o que fai Chaka Khan. Fun a ver o verán pasado a Madrid, ao Botánico, e foi un dos concertos máis increíbles da miña vida. O sea, Chaka Khan, mi top 1. Pola parte o mellor de
do mundo do latín, no? Claro, gustame moitísimo, pois non sei, Willy Colón, Rubén Blades, Buenavista Social Club, en general, ¿no? Gloria Estefan, escuché muchísimo también, Celia Cruz, bueno, un poco todo esto. E despois, a última recomendación de pop en español, de mulleres, pois recomendaríate, agora mesmo estou bastante obsesionada con Gara Durán, gústame moitísimo, tamén gústame moito Ede, sí, ¿no? Sí, es que claro. Vaya dúas, Claro, sí, sí. Pero bueno, pues non sei, aí a deixo. Son moi diferentes unhas con outras, Pero Pero mola, bueno, mola, mola. se olles o mix de todo, estou eu no medio. Mola, mola. E as dúas últimas que dixeches, Ede puidan haber en directo fai 2 anos, creo, aquí nunha sala Sí, na Coruña, pareceme brutalísima. A Gara brutal. Durán espero vela este ano no Osa do Mar, entre outros lados, que vai estar en uns Ah, cuantos sitios, así que sí, sí, sí. espero poder vela ali, e do resto Sí. hai algunha cousiña que non escoitei, así que eu sempre que preguntas isto, Pues eu depois poñome aí al terminar ponte... a escoitar aí. Sí, E sí, sí. non sei se che podo facer moi rapidamente o último tramo, que é moi Sí, rápido, claro. que é un test, que é o test que fago, que a veces non sei se o fago, se facelo outra veces sí, que é cando fago as entrevistas xa longuiñas, que é un test psicolóxico, vale? É un test Wow. para saber se eres unha persona psicópata ou non. Como sempre digo, son Me as encanta, preguntas me típicas. encantaría saberlo. Cuidado porque aparte pode parecer que son unha tontería e realmente a justificación é peor incluso que as preguntas, pero xuro polo que máis quero, que como dixen noutra conversa, Vale, é vale. este patiño, que lóxicamente non vou a dicir o que máis quero de verdad, porque pues, por lógica, no, pero este patiño Ah, que é o vale, que máis quero agora mismo, que están vale. baseadas en estudios científicos, vale, Vale, pero unha pregunta. Ese ao final sae que son unha psicópata. Se por algún casual sale máis do 80% de que eres unha psicópata, hai opcións de que esta conversa solo este existindo para ti e Paramos, para min. paramos, O sea, vale, non, xa perfecto. non é parar, é que non ve a luz. Vale, perfecto. Porque son decisións moi importantes as que tens que tomar agora mismo do que eu che vou a propoñer. Vale. Uf, qué Vale. nervios. Vale. Vamos a poñernos de noite, tes que cenar, non? Estás depois dun día de traballo, dun día así tal, te apetece cenar, non? Un vicio que temos aos humanos, non? Que nos gusta cenar. E ti na túa casa, única e exclusivamente tes cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, vale? O sea, leite con lactosa, sin lactosa, Vale. vegetal, no, igual, calquera tipo de leite, calquera tipo de cereal, para todos os gustos e para todas as condicións de saúde que temos os Vale. humanos. Pero tes outra opción, tes os cereales con leite ou podes ir a comer a un restaurante, a un bar, a túa comida favorita, Sí. pero con dos condicionantes moi Sí. importantes. Tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial, que eso é certo que os galegos pois estamos máis acostumbrados e Sí. como non pasa nada, pero cando chegues ao lugar en cuestión van facer a túa comida favorita, tal cual como ti a comes, pero as condicións higiénicas, digamos que son un pouco cuestionables. Hai ratas bañándose na sopa, No, bueno. cucarachas, hormiguitas, un pouco de mo, que diste isto lechuga ou é mo. Bueno, ten esas condicións que ti non as ves, pero sabes que están aí. O sea, ti non Vale. ves eso, pero sabes que está. Vale. Que prefires? Primeira pregunta, cereales con leite ou a túa comida favorita con estes condicionantes? Sin duda, cereales con leite. O sea, non me custa nada decidir. Porque, porque non sei, que no traxecto haya unha lluvia torrencial. Mira, Pasa, eh, te sacas e ya o está. meu restaurante favorito está moi preto da miña casa, sabes? Entón tampouco tería ningún tipo de problema, abrígome, xa está. Pero as condicións hixiénicas non podo. Non podo. Xa está. Cereais con leite que, ademais, cereais con leite, o sea, perfecta cena, Claro, pero sinceramente. espérate porque ahora ven a parte complicada, quer dicir, Vale. porque ven, ti tes os Vale, cereales, tes vale. a leite, pero claro, que vai primeiro? Os cereales ou a leite? Leite, Sen dubidalo. sen dubidalo. A leite. Sí, porque a min gústame, por exemplo, en verán sí que tomo máis leite en plan da nevera, sabes? Fría. Pero eu
80% de veces leite quente. Entón, primeiro, o leite. Quentas o leite. Unha vez o leite está quente, botas os cereais, que ademais, se botas primeiro os cereais, tes máis risco de pasarte sabes, coa mezcla. Entón, empezas a botar leite e hai moitísimos cereais, entón xa mal. Entón, non, primeiro o leite e despois, según o que botaches de leite, botas os cereais. Vale. Bueno, Voy a ser una psicópata, seguro. bastante justificada a túa resposta. Curiosa Sí. resposta, justificada, pero aí queda. Siguiente bloque. Vale. Estás tamén de noite, estás ca túa xente, pides aí unhas pizzas para cenar, vaste aí a un concertiño, vaste a dar unhas volta por aí, e vas, pois, tomando, quizáis, unhas bebidas espirituosas destas que o xeo pois te provoca así un pouco de mareo, non? O xeo que casualmente nunca é o que vai na No, copa, é o xeo que está está malo. mal. Ti volves de madrugada, primeira hora da mañán, a veces que de repente dices, hostia, que hace o sol, hostia, son as 10 da Sí. mañán. Bueno, volves, Ujú. tes fame, non? Tes un pouco de ganas de comer, sobrou pizza da noite anterior. Vale. Contemplas esa pizza como comida a esas horas intempestivas? Absolutamente. Absolutamente. Bueno, mi comida favorita al volver de fiesta es o un sándwich mixto de jamón y queso o una sopa. Depende del frío que tenga también, ¿sabes? Porque Eh, muchas veces volvo de casa estoy, pero fatal, o sea, un frío terrible. Entonces, en ese momento, sopa quente. Pero se non, sándwich mixto. E que sobrase pizza do día anterior é, non sei, a mellor noticia claro, do día. e esa pizza que sobrou, que ti comerías Sí, a quentas ou a comes fría? quento, Onde? sí, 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 sí. No, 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 ai, non sei, no microondas nunca o fago. No forno. Vale, Sí, no microondas nunca uso microondas, de nunca. forno. No, encendo o forno, lávome os dentes non, claro. Póñome o pixama, non sei que, tal, meto Eh, tal, un momentito vale, e como. vale, Sí. vale, vale, bueno, aí O sea, queda. es que estuve pensando, o sea, sei perfectamente como responder porque pásame moitísimo, sabes? Entón, Vale, moi claro. curiosa resposta tamén e curiosa justificación, ademais. Ai, vas unha psicópata, que horror. E última pregunta. Tortilla de Vale. patacas. Con cebola, sin cebola ou independiente que che dá un pouco Con, igual? Como? siempre, siempre E con. O si, sea, e si agora che aparece alguén aí e diche, oye Marta, mira, que é hora de comer, toma unha tortilla e a tortilla non ten cebola, terías problema en comela? a ver, no, si tengo hambre. La O sea, comerías. se teño unha tortilla e teño fame, non sei que, claro que sí, como sen problema ningún, porque gústame con e sin, pero se teño que elixilo, sempre Vale. con E sabor, o sea, esa tortilla con cebola, como a quererías comer? Desta tortilla que é mazacote, que podes facer aí un no, no, edificio, que no, podes no, no, acabar no. de construir o estadio de Balaídos, por Ni de exemplo, broma, perfecto. ni de Punto broma. intermedio, que parece que está feita e a corta se sale o hueviño, ou ese estilo Betanzos xa que está un pouco todo xa aí como ten que ser? Estilo Betanzos a muerte, o sea, no contemplo outra opción, o sea, de que o mellor parezca máis sinxelo comela con cuchara, sabes? O Vale, sea, vale, vale, pois psicopatía, non? vouche dicir o resultado, tes únicamente un 10% de psicopatía. Solo. Solo. E Ay, muy vouche bien. explicar por qué, porque moi rapidamente, ademais, porque tortilla de patacas con cebola sin cebola, é certo que con cebola pode ter un pouco máis de sabor, pero sin cebola non pasa nada, co cal tes a preferencia da cebola, pero comería sin Sí, cebola. Ben, sí, persona normal e decente. sí, Descartas por completo o mazacote, descartas por completo o punto sí, intermedio e prefires a tortilla sí, que incluso te invita a ser comida con cuchara, co cal, moi ben por esa parte vale. genial. Eso, sí, Primeira pregunta. Era das cereais con leite. Lóxicamente, a túa comida favorita está guai, pero un cereais con leite está perfecto. Aí sí, respondiches moi ben, e moita xente diciches leite primeiro. E por qué? Porque así controlas mellor a cantidade de cereales e non te pasas e están no seu punto perfecto. Co cal, aí axuda a que esta seguinte resposta baixe un pouco a psicopatía, porque de repente te dis ti, a pizza, sí, por supuesto, claro que sí. sí. Das outras opcións de comer, moi ben, esas opcións, Ah, o forno, ¿no? pero claro, ti dis que a quentas. E aquí ven Sí, o problema que de repente o nivel de psicopatía pasou o 50% e foi baixando. Porque dixetes a quento.
pero automáticamente dixeches nada de microondas. No, Microondas no, no. Co cal, aí no. baixou, porque Vale, vale. quentar a pizza no microondas No, no, no. A ver, tampoco volvese somos chicle. aquí. Claro, Tampoco. é que eso é un 50% de psicopatía. Cando a Claro, xente que no, di sí, eso lo é entiendo, 50. justificado, justificado, sí, sí, E ti a quentas no forno. Entón, é quentala, que está mal, porque a pizza fría é maravillosa, pero a quentas no forno, que sí, se mantén un pouco as características orixinais. Co cal, un 10%, a máis baixado co resto de respuestas, un 10% de psicopatía que perfecto. está ben porque tamén digo, como digo sempre, alguén que é 0% psicópata, Ya, sempre hai que ter algo, un poquito, sí. hai que No, ter no, ya algo. está. Soy superdotada con todas las respuestas que he dado, Sí. soy absolutamente No, no, superdotada. aparte moi ben xustificado e xustificado sabendo o que estás a dicir e con razón, con lógica, co cal esta conversa, como a xente está podendo disfrutar, estáse vendo, así Perfecto, que perfecto, ya maravilloso. está. Soy superdotada. Marta, moitas gracias por ter pasado por Gracias aquí. a ti. Invito a xente que vai a escoitar todo el tiempo, que vai a escoitar as cancións que tes publicadas, que se vai algún concertiño por aí próximamente, que estén atentos e que vayan e que lle Eso. dean cariño ao teu proxecto. Espero, de verdade, que estiveses este anaquiño aquí, bueno, este anaquiño, esta oriña e pouquiño Sí, que bueno, estivemos aquí, que fose un rato agradable, non tanto sí. seguramente como estar na Habana, pero que por lo menos fose un pouquiño Bueno, cercano cada a cousa eso. tiene o seu punto, sabes? O sea, non estivo perfecto. A verdade é que pasei no genial, foi un rato moi guai. Moitísimas gracias polo teu traballo tamén, por dar visibilidade a estas cousas. E nada, animo a xente a que se segue o meu proxecto, pois moi pronto anunciarei tamén algunha fecha, entón, en diferentes sitios e tal, entón, bueno, pois se vos apetece ver un concerto mío. Pois estaremos aí atentos. Quedas convidada a cando xa o disco vexa completo a luz nun futuro, cando xa Vale. veña cousas, a volver por aquí e xa falar... Pero cando volva quero outro test de psicopatía, pero con outras preguntas. sí, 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 ese... En plan, para ver si sigo bien o ya de repente saqué el disco y me volví absolutamente loca. Hai unha segunda parte. Hai unha segunda Perfecto, parte que aínda non estrenei, pero perfecto, xa estou traballando perfecto, e cuidado. perfecto, É que igual é perfecto. verdade, co disco fora xa con todo o traballo igual Claro, es que igual ahora porque llevo pocas canciones, ¿sabes? Pero es que igual no sé, despois xa igual te cabe, sí, después, sí. claro, Anoto e queda eso xa perfecto. pactado aquí e nada, a quen viu esto, que me puido coñecer por ti, hai 259 conversas previas publicadas, lóxicamente non se poden ver todas porque son moitas horas, simplemente o que pido sempre é que a xente vaya, que diga o radar con tal, vayan a escutar a Ujú. súa música, vayan ás súas redes, sepan o que fan, igual encontran algo que lles gusta, igual non, pero que lle den unha oportunidade a todos, Pues sí, e o que vai a vir despois desto, confirmado polo de agora, non sei en que orden, xente, pero van a vir Billy Flamingos de Ibiza, que xa pasan por aquí fai un tempiño, e volven agora que están sacando nova música e son xente majísima. Vai a vir Celtia Iribire por aquí tamén, e van a volver por cuarta ou quinta vez os meus queridos adorados Demencia Social, unha das bandas máis cañeras que hai non só en Galicia, sino en España, que volven a presentar nova música e vamos a facer outra vez conversa presencial, así que se vienen cositas moi guapas, así que xente, gracias a vos por estar por aquí, gracias a ti Marta por este gracias. anaquiño, gracias a estes dous que apareceron por aí de vez en cando e por portarse bastante ben, teño que La dicirlo, verdad que que, poco hicieron, ¿eh? Sí, sí. que moi guai e nada, que nos vemos na próxima conversa, xente, e sobre todo, onde nos vamos a ver, onde haxa música e música en directo e máis, como esa música sexa a de Marta Vidal, é que Perfecto. lle podemos pedir. Ata a Amigos próxima. para siempre. Chao, xente. Chao.